A Asociación de Empresarios de Lagartóns pensa que a aprobación pola Xunta de Galicia da cidade do moble en Lagartóns é unha excelente noticia para todos os estradenses. A aprobación dun proxecto destas características que co paso do tempo mostrará o potencial que o noso concello ten e terá dentro do noso país, concello tradicionalmente ligado ao sector da madeira e do moble, que ve reforzado o seu sector coa concreción deste proxecto. Os empresarios de Lagartóns fan un repaso da trayectoria da cidade do moble dende os seus inicios, alá polo ano 2002, personalidades ligadas ao goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular, por aquel entón, transmitiron aos empresarios estradenses a necesidade de agrupar sectorialmente ao sector do moble, a madeira e derivados, para tentar aproveitar as sinerxias de cara a un futuro que se presentaba incerto, como así se puido comprobar co paso dos anos. Por mor daquelas suxestións, o tecido empresarial estradense tomou a nota e tentou en primeiro lugar crear un ente intermedio legal para fomentar o asociacionismo, creando a Asociación de Empresarios de Lagartóns, que en colaboración coa Concellería de Industria do Concello da Estrada e os demais axentes sociais como a Fundación de Exposicións e Congresos, a ACE, a Asociación de Comerciantes e Fabricantes de Mobles, a COE e representantes de todos os partidos políticos con representación no Parlamento galego, formaron a mesa sectorial da cidade do moble. Co paso do tempo chegou un cambio de goberno na administración onde o bipartito fíxose cargo de distintas consellerías. A Consellería de Vivenda foi a máis implicada, pero atopouse cunha rivalidade na Consellería de Medio Ambiente que paralizou o proxecto. Representantes da Asociación de Empresarios de Lagartóns reuníronse en Ourense na Delegación de Medio Ambiente con entón conselleiro Manuel Vázquez para desatascar o proxecto e tendo nas súas mans o goberno non foron capaces de levalo ao Consello da Xunta a pesar das promesas. No 2009 a cidade do moble sofre outro cambio de goberno e pon en cuestión o ambicioso proxecto. O Partido Popular, que é quen o iniciou, teno de novo nas súas mans e con José López Campos como deputado estradense reuníronse co conselleiro de Territorio e Infraestructuras que inmediatamente se comprometeu a traballar na memoria ambiental estratégica, paso previo para leválo á aprobación final no Consello da Xunta. Fai tan só 4 días o propio presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, nunha visita ao noso concello anunciou a inminente aprobación do procedemento administrativo da cidade do moble, procedemento que onte mesmo se materializou. Despois deste breve repaso e de longas tardes de traballo dende a Asociación de Empresarios de Lagartóns, queren agradecer a todos os que coas súas obras ou coas súas críticas axudaron a crear este modelo de parque sectorial que beneficiará ás xeracións do futuro. Será sen dúbida un referente en Galicia de cara á transformación da madeira e á creación de emprego, profundizando tamén na formación e na información deste sector estratégico. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. Tras a aprobación do proxecto da cidade do moble por parte do Consello da Xunta, dende o BNG teñen que criticar unha vez máis o retraso con que chega este proxecto á estrada. Logo de que a finais da anterior legislatura a Consellería da Vivenda deixara o proxecto a poucas semanas da súa aprobación, o Partido Popular non só retrasa 2 anos máis a construción da cidade do moble, senón que reduce considerablemente o proxecto que ideara o BNG que xestionaba a nacionalista Teresa Taboas. Mais se isto fora pouco, o Partido Popular aínda engade máis incertidume á construción do proxecto, xa que para este ano só hai consignados nos orzamentos da Xunta 559.000 euros, unha cifra ridícula, se o que se pretende é empezar a construción da cidade do moble. Así as cousas, moitos se temen no BNG que este anuncio feito pola Xunta de Galiza ten máis a ver cun anuncio preelectoral para axudar ao candidato do PP da Estrada que unha intención real de iniciar as obras este ano. Neste senso, en logo do anuncio feito pola Xunta, emprazan ao señor López, deputado do PP, a que defina a data de construción da cidade do moble e os prazos que manexa a Consellería para ter a rematada.
Queren recordar unha vez máis que a cidade do Moble é un proxecto estratégico e de vital importancia para o sector do moble e para o Concello da Estrada, xa que sería un xerador de emprego moi importante nestes intres de crise económica. Polo tanto, nunha situación de crise como a que estamos a vivir, os anuncios propagandistas e as cortinas de fume están de máis. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. O secretario xeral do Partido Popular da Estrada, Juan Constella, agradece públicamente o compromiso e implicación persoal do conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, por cumprir a promesa de ter aprobado o proxecto da cidade do Moble en tempo e forma. E cualifica as críticas do Partido Socialista como desafortunadas, extemporáneas e como unha proba máis de que o goberno actual cheira a pasado. Juan Constella salienta que coa aprobación do proxecto da cidade do Moble no Consello da Xunta de onte, que suporá un investimento próximo aos 26 millóns de euros, o presidente do Executivo galego, Alberto Núñez Feijóo, está a desbloquear en 2 anos a parálise na que o bipartito deixara este proxecto durante os seus 4 anos de goberno. Ademais, Constella asegura que os feitos volven a amosar unha vez máis que Dono enganou aos empresarios ao asegurarles que a cidade do Moble non se podería aprobar sen ter o plan xeral en vigor. Precisamente para sortear os problemas herdados do bipartido PSOE-BNG, a Xunta viuse na obriga de realizar unha modificación da Lei do Solo a través da Lei de Acompañamento dos orzamentos de 2011, o que permitiu concluir este xoves o proceso de tramitación administrativa da cidade do Moble coa aprobación do proxecto sectorial do Consello da Xunta. Por último, Juan Constella amosou a total confianza do Partido Popular da Estrada nos anuncios realizados polo conselleiro Agustín Hernández respecto aos vindeiros pasos a dar coa cidade do Moble, porque ata a data non faltou ningunha soa vez a palabra dada. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.